Neste curso 2021-2022, o IES A Cachada celebrou a súa primeira semana das letras, con actos para todo o alumnado, de luns 9 a venres 13 de maio. As letras adicáronse a Florencio Delgado Burriarán, poeta e abogado valdorrés, nacido no 1903. O primeiro día, o alumnado de cuarto, fixo un roteiro sobre memoria histórica en Boiro, en canto que o homenaxeado sofriu en primeira persoa as dramáticas consecuencias da Guerra Civil e da ditadura franquista, véndose forzado a marchar ao exilio para evitar a represión. As etapas e feitos históricos nos que nos centramos para esta actividade foron a Segunda República, así como a violencia, represión e exilio derivados do golpe de Estado de 36 e da Guerra Civil, e continuados durante a ditadura, conectando estes aspectos coa propia historia de Boiro. Fixemos tres paradas, a primeira na Praza de Galicia, a segunda no Concello Vello, a carón da Rotonda de Cima de Vila, e unha terceira na Rotonda de Triñáns, lugares onde se atopan memoriais os membros da Corporación Municipal de 1936 e a outros veciños represaliados. Quixemos contribuir con esta actividade a recuperar e difundir a memoria histórica de Galicia, coñecer o sufrimento das persoas durante a guerra e a posguerra e suliñar a importancia de lembrar as vítimas durante tanto tempo esquecidas. O martes, 10 de maio, adicámonos á historia das nosas letras. O alumnado de terceiro fixo unha excursión a Ponteceso e arredores, onde coñecimos os lugares emblemáticos da ruta pondaliana. Mércores foi o Día das Letras e a Música, e os protas foron os de primeiro da ESO. Houve diferentes xogos, como a Mariola Africana, a Mariola dos Pés Quentes, o Tres en Raya por Equipos, a Cadeira Musical, o Pano e o Lamboncinho. Todo o mundo, ademais, pudo participar nun obradoiro de regueifa conducido por Lupe Blanco, no que compuxemos moitas coplas. O xoves, adicamos o día ás letras nas redes sociais. E trouxemos a Casa da Cultura a Malva, unha tiktoker con moitos seguidores nas redes. Malva falounos de como ela pasou de falar castelán a converterse nunha firme defensora do galego. Contou os cambios que viviu cando marchou a estudar a carreira universitaria a Holanda e Irlanda. Coñecimos youtubers, tiktokers e influencers galegos. Xogamos a imaginar un Boiro que fose escenario dunha serie de televisión, como ocorre no caso da serie norueguesa Skam. Falounos de glotofaxia e prexuízos lingüísticos, de conciencia cultural e de diversidade. Neste sentido, houve xente que non foi respectuosa, e abrise un debate que demostra que ainda existen moitas barreiras que tirar. Houve palabras duras, pero o aplauso máis grande foi para quen falou desde o respecto e a tolerancia. O venres celebramos por quinto ano a Feira Stargal, ese evento polo que este ano nos deron o segundo premio Innovagal de compromiso coa innovación educativa por Stargal. A feira durou toda a mañá e os actos foron guiados polo equipo monitor, un grupo de 50 alumnos e alumnas que se portaron como campeóns. Houbo probas nas aulas e unha xincana polo centro. Nas aulas xogamos ao seguinte. Rosco FDG. Pasapalabra en Scratch sobre a vida de Florencio Delgado Burriarán. Colaxe iluzoísta. Unha proposta plástica na que todo o alumnado fixo unha colaxe sobre un poema escollido de Florencio. Cachavisión. Mostra as pezas audiovisuais feitas durante o curso. Vimos videopoemas, animacións e unha cortametraxe baseada na obra Galicia, do galego Carlos Velo, figura clave na historia do cine en México e gran amigo de Florencio Delgado. Palabras bellas para tempos novos. Competición de palabras en esquecemento e de microtoponimia aproveitando a páxina oficial Galicia Nomeada. Orgomófilo. Videoxogo RPG elaborado polo alumnado baseándose nas aventuras durante a Guerra Civil de Florencio Delgado Burriarán. Na xincana houve varios xogos. Polo Flo, unha divertida mostra de hologramas con animacións feitas polo alumnado.
ben colocados, un videoxogo de Scratch sobre a colocación de pronomes cunha batalla final coa que despedimos a tomatazos o noso presidente por non saber colocar os pronomes. Sopa versos, sopa de letras relativa ás obras de Florencio. O lingüismo, xogos para entender que a tecnoloxía pode axudar a preservar as linguas. Memoria de menta, través de inteligencia artificial, programámola con MakeBlock. Tamén aprendemos algo sobre a sofonía, que un mapa mundi interactivo vía MakeyMakey. Adegado a línea do tempo. Un timeline de competición sobre a vida de Florencio. Cormanbot. Un xogo de preguntas e programación sobre os lugares da vida de Florencio. Xámolo con Cosemebot. Para rematar os actos, gozamos un ano máis dun pequeno concerto dirixido polo noso lector irlandés, Dennis O'Toole.